Limita ao sur e ao leste coas provincias de Guadalajara, Cuenca, Toledo e a Comunidade Autónoma de Castela-A Mancha, e ao norte e ao oeste coas provincias de Ávila e Segovia da Comunidade Autónoma de Castela e León. Esta é a súa bandeira. Provincias capital e idioma. A Comunidade de Madrid é uniprovincial. A súa capital é Madrid, que tamén é a capital de España. O idioma é español ou castelán. Sitios de interese e monumentos. Porta de Alcalá. A Porta de Alcalá é unha das 5 antiguas portas reais que daban acceso á cidade de Madrid. Gran Vía, unha das rúas máis importantes de Madrid polo comercio e o turismo, fundada ao principio do século XX. Plaza Cibeles. Na Plaza Cibeles encontrase a fonte de Cibeles, onde celebran as súas victorias o Real Madrid. As 4 torres. As 4 torres representan a parte máis importante e futurista de Madrid. O Retiro. O Parque do Retiro inaugurouse o ano 1868. O Retiro é un dos principais parques de Madrid. Museo do Prado. O Museo do Prado é un dos máis importantes de Madrid e do mundo. Museo Reina Sofía. É un museo de arte contemporáneo e fundouse no ano 1992. Museo Cerralbo. Este museo está ubicado nun palaceto do século XVII. Plaza Mayor. Atópase no pleno centro de Madrid. A Plaza Mayor empezouse a construir no ano 1617, acabouse de construir no ano 1619, ten 402 anos. Praza do 2 de Maio. O seu nome recorda o levantamento do 2 de maio de 1808, que marcou o inicio da Guerra de Independencia Española. Museo Nacional Thyssen, xunto co Museo do Prado e Reina Sofía, configurou o chamado Paseo do Arte. Este é o Museo do Prado, Museo Cerralbo, Museo Reina Sofía, Museo Nacional Thyssen, Praza Mayor e Praza do 2 de Maio. O Palacio Real. O Palacio Real de Madrid é a residencia oficial dos reis de España. Emprégase en ceremonias oficiais, pois reis viven no Palacio de Zarzuela. En ocasións tamén se lle chama Palacio de Oriente, por mor dunha das súas fachadas de cara á Plaza Oriente, na que tamén está o Teatro Real. Clima. A Comunidade de Madrid presenta 2 climas distintos. A zona máis alta de Guadarrama e Ayón, aproximadamente por enriba de 1200 metros, teñen clima de montaña, con temperaturas frías ou moi frías en inverno e suaves no verán, con precipitacións abundantes. O resto do territorio madrileño posúe clima mediterráneo e interior. Caracterízase por ter temperaturas extremas. No inverno é moi frío, pode chegar a menos 5 grados e no verán frecuentemente entre 30 e 40 grados. As precipitacións son escasas. Paisaxe e xeografía. A Comunidade de Madrid presenta contrastes na súa paisaxe debido ao seu relevo que se configura en 3 grandes unidades: a serra ao pé de monte e a chaira do Texo. No seu paisaxe e xeografía: Serra de Guadarrama e Serra Somosierra. Ríos: Río Texo, Río Manzanares, Río Teitá, Río Henares e Río Guadarrama. Festas e tradicións típicas. Festa de San Isidro. Orgullo LGTB. Traxe tradicional. Chulapos e chulapas. Noite bella na Porta do Sol. Festa da Vaquilla e Rastro de Madrid. Tendas coñecidas. Estas tendas son moi coñecidas polo seu aspecto e pola súa roupa. Zapatos ou roupa de nenos e nenas. Tenda de cómics, tenda para nenos e nenas, tenda Frenchy e roupa para adultos.
e menús típicos: bocadillo de calamares, ovos estrellados e cocida madrileña. Postres típicos: as coreas de almudena, os bartolliños, os pestiños madrileños e as rosquillas de Alcalá. Política de Madrid. O alcalde de Madrid é José Luis Martínez Almeida Navascues. Naceu en Madrid 17 de abril de 1975. El alcalde de Madrid desde xuño do ano 2019. O alcalde da Comunidade de Madrid é un alto representante de dita Comunidade Española. O alcalde de Madrid preside o Concello de Madrid, o órgano de goberno de España. Xogos tradicionais: baloncesto, bádminton, balonmano, unihockey e fútbol. Fontes de información: webografía. Clima. A Comunidade de Madrid presenta dous climas diferentes. As zonas máis altas de Guadalajara e Ayón, aproximadamente por enriba dos 1200 metros, teñen clima de montaña, con temperaturas frías ou moi frías en inverno e suaves no verán, con precipitacións abundantes. 2. O resto do territorio madrileño posúe un clima mediterráneo de interior. Caracterízase por ter temperaturas extremadamente bajas, extremadamente... ¡No, Dios! Moi frías. O Palacio Real. O Palacio Real de Madrid é a residencia oficial dos reis de España. Emprégase en ceremonias. La mascarilla. Hoxe vamos presentarvos a Comunidade de Madrid. Poboación. Festa da Vaquilla e Rastro de Madrid. Festa da Vaquilla e Rastro de Madrid. Postres típicos: a coroa de almoeda. A política de Madrid. O alcalde de Madrid é José Luis Almeida. Almudena Continuidad.